Bom, então eu vou me centrar agora no que é a documentação, digamos, de natureza instrumental. E vou começar, digamos, pelo princípio de tudo, não? Então, em primeiro lugar, lembrar o que é a documentação instrumental. Em essência, ainda que não só, pois é a documentação não literária, não? É a documentação não literária. Já o José Luís também se referiu ao tema este da documentação literária e das diferenças que há com a tradução da escrita documental. Em princípio, são duas coisas diferentes. E por lo menos, no que foi a primeira fase, parece que não há uma clara ponte entre elas. Não há maneira de... De, de que se veja todo completo, como é? Ah, porque estou em PDF. Ah, sim, ah, sim. Sí. Porque é que o PowerPoint modificava, desconfigurava algumas coisas. Então, digo que não está muito claro que exista uma ponte neste, pelo menos no período inicial, no período de que eu vou falar, que é mais ou menos até 1255, por aí, não que exista uma ponte entre o que é a língua literária e a língua instrumental. De fato, confrontando-as, vemos que são tradições diferentes. Bem, os tipos de textos que se integram nesta escrita instrumental, pois, são estes, também conhecidos como textos notariais ou pabeliónicos, compra-venda, permutas, testamentos, partilhas, sentenças, leis, forais, etc. Bom, como muitas pessoas a veces não sabem disto, também conto algo sobre os arquivos que guardam esta documentação. Por exemplo, falando da documentação anterior a 1771, que em Romance que eu publiquei, pois vedes aquí onde están os principais fondos, por exemplo, do ámbito galego-portugués, o seu conjunto. No Arquivo Histórico Nacional, 168 textos pertencen a ele, o Arquivo da Torre do Tombo, 114, o Arquivo da Catedral de Ourense, 48, o Arquivo do Reino da Galiza, 15. Outros arquivos tamén importantes son o Arquivo Histórico de Ourense, o da Catedral de Mondoñedo e o da Real Academia Galega, por exemplo. Cada un ten a súa propia historia. Aquí temos os dous fundamentais arquivos en que se guarda a maior parte da documentación galego-portuguesa máis antiga. A Torre do Tombo de Lisboa, que ten este nome porque era inicialmente unha torre no castelo de San Xoxe en Lisboa, mas despois foi mudando de localización. Estivo no que era o castelo de San Bento, esta Asamblea da República, e despois, finais dos anos do século pasado, pois construíuse este predio moderno ali na Alameda da Universidade. E, que non sei, por outro lado, o Arquivo Histórico Nacional, que reúne fundamentalmente, claro, a documentación galega, que, como no caso da Torre do Tombo, transitou para a capital do Estado, cando, a partir do tema da desamortización, como está a dizer. Bom, despois, entón, son os arquivos. En relación ao que son os núcleos documentais, pois os mellor representados son estes que teño aquí. En primeiro lugar, a Catedral de Lugo, que ten até 47 documentos anteriores a 1271. O Mosteiro de Monte de Ramo, 31, o Mosteiro de Oseira, 28, o Mosteiro de Ferreira de Pallares, o próximo aquí de José Luís, 36 documentos, o Mosteiro de Lugo, 46, o Chancelería de Afonso III, 14 documentos. Esta sería a súa procedencia inicial. Despois pasaron para os arquivos, mas nos arquivos ainda están, digamos, ordenados de acordo con esta orixe inicial. Ben, os primeiros escritos do noso ámbito lingüístico galego-portugués, como xa se dixo, pois están niso que se chama latín ou latino-romance, non? Que é o tipo de escrita que vigora desde a época do Imperio Romano. E aquí temos, por exemplo, alguns dos primeiros testemunhos. Temos esas lousas suevo-visigóticas situadas entre os séculos, bueno, devía ser VI e VII, que están todas conservadas en Braga,
Temos, por exemplo, o diploma do Rei Silo, que foi probablemente reducido na zona de Ribadeo. E, como curiosidade, o primeiro documento conservado para o que é o territorio do actual Portugal é a fundación da Igrexa de Lardosa, que está no Concello de Penafiel no ano 882. Non? Tendes aquí, por exemplo, un pequeno texto sobre o que son esas placas de xisto que se suevo visigóticas de Braga, que están, que se encontraron na zona de Braga. Interesante, porque este, digamos, é unha novidade dos últimos tempos. Son dúas dos textos da Penlousa e con unha finalidade un pouco macabra, porque, como vedes aí, hai peces que un tumor persiga un home bracarense chamado Serpentius, un escravo de Rufina, e que desde as mãos até a ponta do dedo non o deixe en paz, e que veña no prazo de un ano, que lle veña esa doença no prazo de un ano. Como di aquí, hai que admitir que o motivo non é nada edificante. Estas son esas dúas lousas que están en Braga, unha no Museo de Pío XII e outra no Diego de Sousa. Por si se queren ver, temos aquí unha imaxe da que está no Museo de Diego de Sousa, que está escrita polos dous lados. É realmente moi interesante. Bom, pues era un dos primeiros escritos con independencia da epigrafía que se conservan no espazo galego. Aquí temos o tal diploma do Rei Silo, en que este rei Astur Galaico ordena a fundación conocer un territorio para que se funde un mosteiro en na zona de Ribadeo. E é o primeiro, durante moito tempo foi considerado o primeiro escrito da península, non? Algúns dúbidan de si da súa originalidade ou da súa autenticidade. Eu creo que non se debe sospeitar. Aquí temos, por outro lado, a fundación esa da Igrexa de Lardosa. Alguns portugueses dan certa importancia, porque o primeiro, mas realmente estamos a falar dun período que obviamente non existe Portugal, entón non ten moito sentido. Penso que, digamos, sublinhar a importancia deste texto é un pouco un tema así demasiado nacionalista. Ben, sobre as orixes do uso do código escrito romance, pois xa falou tamén antes o José Luís desta tese que liga iso o que é a reforma carolinxia, non? Pois aí que realmente é unha tese controversa, porque hai precisamente uns días li un trabalho publicado na revista Emilianese que critica todo iso, toda a teoría de Hugh Wright, que realmente non ten razón e que é imposible que o alcuino de George teña, digamos, de algún modo promovido a reforma do latín, porque na zona de onde procede había unha leitura propia do latín. Por tanto, ele non podía impor o latín coa leitura clásica. E aquí, de todos os modos, é unha tese que existe, e aquí temos a indicación de que, efectivamente, esa reforma gregoriana foi implementada no que a península no Concilio de Burgos, que levou a que se adopte a liturxia vixente en Europa e tamén, digamos, tamén ese novo concepto de latín. A partir deste momento, como sabedes, a península vai sofrer un proceso de europeización ou de francesización. Ben, sexa como for, o que nos observamos é que vai comenzar a aparecer, algún tempo despois, un novo código que se fala moitas veces de mudanza de código. Que dizer, a lingua funcional era a mesma, mas o que se muda é o código. Antes, tamén comentaba José Luis Rodríguez, pois había un código de tipo que hoxe se denomina, como llamamos, que temos que saber coñecer a palabra para saber como se escreve, e despois hai un código de natureza máis fonográfica. O anterior sería un código logográfico. Logos de palabra, de facto, o latín ou o inglés ten unha medida dun código logográfico, porque nós, se non sabemos de que palabras se trata, non sabemos como se vai, digamos, como se ten que escrever. Por tanto, aquí que estamos a falar da mudanza dun código que vigoraba desde había mil anos. Ben, nos últimos, xa centrándonos no aspecto do aparecimento dos textos en romance na nosa área lingüística, observamos un aspecto importante, que entre finais do século pasado e este século houve, digamos, importantes novidades.
Por exemplo, tendes aí unha comparativa dos novos textos que foron identificados anteriores a 1246, por exemplo, ¿no? Vedes que dos 13 que existían na Galiza, que se coñecían, temos que sumar 17 máis, de tal maneira que chegamos a unha cifra de 30 anteriores, por tanto, a 1256, isto é, a 1255. En Portugal vedes que a progresión ainda foi maior, porque de 4 que se coñecían aproximadamente, sumáronse 14, de tal maneira que hoxe coñecemos aproximadamente 18 textos producidos en Portugal en romance anteriores a 1256. En relación aos períodos cronolóxicos, vemos que existen que a situación portuguesa e a galega son bastante diferentes. Por exemplo, até 1230 na Galiza non temos textos en romance que se podan considerar como tal, en cambio en Portugal temos 7 textos. Vedes que no seguinte período, entre 1231 e 1255, en Portugal comeza a haber unha certa progresión, pasamos a ter 7, mas observade que na Galiza aparecen 28 textos en romance. Non podemos esquecer que en 1230 o reino galaico leonés vai ser anexado a Castela por Fernando III, onde a práctica do uso do romance xa tiña unha longa tradición. Entón, na Galiza parece que se imita esa práctica nun período relativamente breve. De feito, o primeiro texto romance galego será de 1231. Vedes que antes non hai absolutamente nada. Quer dizer que na Galiza hai unha especie de revolución. Ao contrario do que acontece en Portugal, que hai unha evolución moi lenta, moi lenta. Todo ao longo do século. Ben, coa identificación de todos destes novos textos, con aquí unha imaxe, agora conseguimos ter unha idea moito máis clara de cais son as variables, as pautas que explican a existencia dos textos en romance, que até agora non sabíamos moi ben por qué. Por exemplo, non sabíamos pero por qué isto da noticia de Torto? Por qué está en romance? Por qué está en romance o testamento de Afonso II? Ese e non os outros dous que fixo o rei. Hoxe xa entendemos isto moito mellor, grazas a que temos un conxunto moito maior que nos dá un contexto, ¿no? Ese título que se puxo aí está moi ben, se ve contextos e contextos, ¿no? Ben, unha das principais consecuencias deste novo, digamos, corpus, pois foi, de algún modo, de facer recuar o momento en que surxen os primeiros textos en galego-portugués. Antes, tradicionalmente, bueno, inicialmente fora coñecida a noticia de Torto, tamén o testamento de Afonso II, estes dous textos, o testamento de Afonso II, ten a data de 1314, a noticia de Torto tamén é situada nese período, e entón, na actualidade, pues, podemos pensar que o primeiro pacto que pode estar situado aí entre 1173 ou 74 ou inicio de 75. Ben, por tanto, temos aquí, agora falamos un pouco desta oposición que se dá en tempos e modos entre a Galiza e Portugal que vimos xa antes naquele gráfico. Na Galiza, por tanto, o uso do romance comeza en 1231 sen ningún tipo de limitación diplomática, quer dizer, aparece en todos os tipos de textos. Non se observa ningún tipo de limitación. Digamos, pode se observar algún tipo de preferencia, por exemplo, textos de tipo procesual ou alguna cousa así. Entón, cabe pensar que se trata dun influxo directo da práctica que xa existía en Castela. Ademais, isto pode se observar, por exemplo, a nivel lingüístico. Eu xa me referín a isto. Durante os textos do primeiro período, por exemplo, presentan algúns castellanismos que están nas partes máis formulares, tipo sea. Entón, iso despois vai prácticamente desaparecer. Mas no inicio aparece. Por que? Porque se están copiando as fórmulas castellanas. Despois, a partir de 1255, na Galiza existe unha progresión enorme, de tal maneira que aproximadamente na década de 70 na Galiza prácticamente está todo en romance. En Portugal non se dá nada disso. En Portugal, por tanto, sí que temos outra situación. Entre 1174 e aproximadamente 1255
Os textos que podemos denominar como textos en romance pertencen a unha tipoloxía diplomática concreta, que é o que se chaman textos non dispositivos. Isto sería unha especie de textos informais. Textos informais. E o uso dese romance non sería, digamos, exactamente intencional. Ben, a partir de tamén de 1255, ese limite deixa de existir progresivamente. E entón, o uso do romance va progredindo lentamente, mas en 1300 probablemente en Portugal o uso do latín ainda é maioritario. Estamos a falar da documentación seguiu instrumental. Bom, cais son os factores que favorecen, digamos, sobre todo no caso portugués, o uso ou romanceamento da escrita? En primeiro lugar, como acabamos de indicar, estes textos informais. Isto é, textos que pola súa propia natureza, por exemplo, o pacto, cuxo ámbito sería propiamente o da oralidade, ou un inventario ou outros textos que por motivos circunstanciais, por exemplo, os testamentos podían ter dúas versións, digamos, podían aparecer de modo máis formal ou digamos, dunha tipoloxía máis informal. Non o mesmo, sino textos diferentes. Non tiñan por que se someter a eses modelos predefinidos. É necesario ter en conta que os notarios tiñan unhas minutas que reproducían, non? Entón, cando temos textos que non se para os cais non hai minuta, non? Pois entón o notario que non domina moito o latín vai producir textos moito máis próximos da oralidade, non? Para eses outros textos, para os cais, é que xa nem sequer existen modelos, porque non son necesarios, non? O típico documento dispositivo formal é a compraventa, non? Para ese sí que existe claramente un modelo. Tamén, e isto está vinculado ao anterior, tamén, digamos, aquelas partes do documento de conteúdo variable son tamén máis susceptíveis de presentar unha escrita máis próxima, máis transparente en relación á oralidade. Bueno, isto está exactamente polo mesmo motivo do anterior. Normalmente nos textos temos que discriminar tres partes. A primeira parte que se denomina protocolo, a parte central do documento, o corpo do documento e despois o estacatocolo. Entón, esta parte variable é sobre todo a que está no medio, ¿no? Porque isto é que estamos na compra-venda e é cando eu descrevo pois, esa propiedade, situarse aquí, etc, etc. As partes primeira e última son moito máis fixas, ¿no? Na primeira descreves un pouco o acto este xurídico e na última van sobre todo aqueles elementos que lle dan validade, non? Por exemplo, pois, digamos, o testemunho do notario, quen foron as testemunhas, a data, etc, etc. Isto vai ser moi importante, porque, como veredes, a maior parte dos documentos portugueses anteriores a 1255, que están en romance, non teñen data. Por que? Porque non era necesario datalos. Son textos informais, que foron escritos, xa veremos, nun registro moi próximo da realidade, porque o notario digamos que se relaxaba nese caso. Temos, por exemplo, outro día que procurei na internet este tipo de minutas notariais, por exemplo, para unha compra-venda. Isto está pleno de... Hoxe, moi ben definido, pois era de que ya tamén estaba definido. De feito, a María Martins publicou, chegou a publicar, localizou unha destas minutas deste tipo. Entón, como vedes, hai unhas partes que non mudan. E outras partes pequenas que están aí con reticencias que son as que mudan. Pois precisamente esas que mudan, non, son as máis susceptibles de que aparezan en romance porque o notario, obviamente, non sempre, ou o escriba, non sempre domina, non ten un dominio totalmente pleno do latín. Bom, para que entendáis un poquinho como estes primeiros textos portugueses, sobre todo os portugueses, porque na Galiza non temos esa primeira fase, desde 1931, como esos textos portugueses que están en romance son textos informais, é moi interesante comparar o primeiro testamento de Afonso II, que é este, vedes, aquí temos unha imaxe, é un texto cunha letra, vedes, bueno, en primeiro lugar, vedes que nese tomou o trabalho o señor que o escreve de marcar as líneas, de tal maneira que están como tortas, non?
tal. Despois tú ten unha letra bastante arredondada que non era a máis apreciada nese momento. Neste texto non aparece que foi o notario, non hai testemunhas, non hai selo, nin nada. Vedes, por exemplo, un testamento un poquinho anterior do mesmo rei Afonso II. Vedes, ven perfectamente marcadas as liñas, aquí están as testemunhas, de un lado ou do outro, aquí está o nome do chanceler, aquí está o signo do notario. En cambio, vedes que o testamento de Afonso II, a versión en romance, é unha versión como informal. Pois nesa informalidade ia tamén o tema lingüístico. Non? O testamento é moi interesante porque demostra que existía unha práctica, existía un registro, digamos, lingüístico para determinados tipos de textos que nos textos formais non se utilizaban. Nos textos máis formais utilizábase o latín. Tiña aquí, non está, non chegou aquí. O texto do outro testamento do rei, que tamén en latín, el ten fixo dous testamentos máis, un no ano 18 e outro no ano 21, están en latín e están perfectamente feitos como este. Non? Non están con ese descuido material e incluso diplomático que observamos neste testamento. Este testamento, por outro lado, como veremos, intégrase nun grupo importante de testamentos que tamén están en romance, porque para o testamento non era imprescindible un texto con esas características plenamente formais, non? Vos sabedes que un testamento é unha cousa como caduca. Eu podo facer un testamento cada un dos días da miña vida que me falta até morrer, e o que vale é exactamente o último. De feito, o Afonso II fixo máis dos testamentos, os outros xa en latín. Tal vez pensando que realmente xa podía morrer. No, este tal vez foi por alguna viaxe, algo que se desculpe. A ver, non vai ser que morra o facilito, fíxose, pero non con todas as formalidades, como vedes. Ben, que está de acordo con outros moitos testamentos que temos deste período. Bom, os problemas que presentan estes documentos, estes documentos máis antigos, sobre todo digo estes portugueses, mas tamén no caso dos galegos, hai tres aspectos problemáticos. En primeiro lugar, a definición do seu estatuto idiomático. Temos que decidir ás veces se aquilo é latín ou romance, porque nestes textos convive a expresión romance, que é normal neste momento, cunha expresión moito máis próxima da oralidade. E entón, ás veces, esta convivencia de códigos crea problemas, non? De feito, existiu ou existe en Portugal unha certa dúbida sobre este asunto, non? Eu propuxen, digamos, algúns criterios, por exemplo, os relativos á extensión do texto, que debe ter como mínimo 5 formas verbais. Despois, que o que se teña en conta sexa, sobre todo, a morfoloxía verbal, porque era aquilo que menos, que normalmente máis resistía a romantización, como se diría, porque existe unha continuidade moi clara entre a morfoloxía verbal latina e a romance, entón era bastante fácil, digamos, latinizar. E por outro lado, tamén creo que o texto que reúne esas condicións concretas, que explicite en outro lugar, debe ter algún tipo de evidencia de que se trata de un texto en galego portugués, o que non pode ser un texto que non teña ninguna marca. Entón, en concreto, é importante que teña alguna evidencia da queda do intervocálico, ¿no? Latino, tipo volare, voar. Non o intervocálico, porque o intervocálico nesta época non se representa por o ti, sino que se representa por un intervocálico moitas veces, isto é confuso. Tampouco se pode exigir claramente, por exemplo, que non aparezan vogais ditongadas, porque o leonés no leonés occidental en xeral, na primeira fase, non se marca. Outro problema que temos é que existe, sobre todo no caso da Galiza, un conxunto de, ou existía, porque en parte iso xa se resolveu, había un conxunto importante de documentos mal datados. Que documentos eran estes? Eran, sobre todo, copias de originais que se perderan e que nesa copia, digamos, que se introduciran erros na data.
Entón, claro, había algúns problemas. Un problema recorrente é o dunha letra que se chama xis a espada, que é un xis con unha marquiña que valía por 40. Mas que, claro, se eu fago unha transcripción dun texto e non lle poño a marquiña e non o desenvolvo como 40, vai parecer que ten moitos anos menos, non? Por outro lado, temos, e isto sobre todo, o punto 2 afecta sobre todo os textos galegos, e o punto 3 afecta sobre todo os textos portugueses, e documentos non datados, documentos que non conteñen data. Polo que vimos, na produción portuguesa romance máis antiga, moitos textos son deste tipo informal. Por tanto, dispensan esa última parte que lles daba validade, porque non era necesario. Non era necesario ningún tipo de validación. Entón, hemos encontrado un conxunto importante de textos non datados. Por exemplo, tendes aquí os documentos non datados en romance portugueses anteriores a 1255. Son os que están en vermelho. Fíjate-vos que percebe. Son mayoritarios. Non? Sen data. Son mayoritarios. Son, neste asunto, no tema, no primeiro aspecto, na definición esta de un texto romance ou non romance, pois aquí entra en xogo esta famosa noticia de fiadores que foi, digamos, publicada por Ana María Martins, unha profesora da Universidade de Lisboa, e que algúns teñen como texto en portugués, eu e outras persoas non o temos, porque é un texto mínimo que non ten un número, digamos, mínimo de formas verbais, por tanto, é un texto cunha extensión que eu creo que non chega para saber se é un texto romance ou non, porque, ademais, isto xa foi indicado por estes señores que fixeron o inventario de textos románicos, que, ás veces, estes textos moi pequenos son antigos. Entón, nós temos que exigir unha extensión mínima. Non ten ningún tipo de manifestación do intervocálico, nin sequer de tocos decrecentes, polo contrario, ten unha sintaxe moi alatinada, só desde o principio, noticia fec Pelagio Romeo de Fiadores. E despois mesmo, nese grau bastante grande de latinismo, os patronímicos latinos aparecen en iqui, cousa que é xa bastante infrecuente nesta época. Este non é o caso, o Pelai non, é unha forma, digamos, xa romanceada, pero vedes estas formas, menéndiqui, enriquiqui, que estas formas son realmente moi, moi latinas. Por tanto, eu creo que non fai ningún sentido de disparate en un momento dicen que este é un texto romano, non? Sobre os documentos mal datados, isto foi sobre todo frecuente na documentación galega. Aquí temos algúns deses que hoxe sabemos que teñen outra data, non? Por exemplo, durante moito tempo aparecía esta doación de Pedro Cipriano, fora publicada como de 1227. Vendo as personaxes que están dentro dese texto, por exemplo, os tenentes, vemos que realmente é un texto de 1257. Aquí temos un problema do xis a espada, que fixa a transcripción. O problema é que este texto, que estaba no Museo de Pontevedra, xa non se conserva, perdeuse. Tal vez, bueno, temos aquí varios casos. Normalmente, na corrección da data, o que supuxo foi demostrar que era moito máis moderno. De todos modos, hai un que non. Neste, da Carta Foral de Piñeiro, que se pensaba que era do 43, na verdade, é do 32. Pero tamén conservamos por unha copia, vendo que son as personaxes. Nos documentos, na parte final, aparecen ás veces citados que eran os tenentes da terra. Estes tenentes tiñan ese cargo durante períodos bastante breves. Entón, vendo que eran os tenentes, ademais normalmente hai varios, procuramos noutros documentos e sabemos con bastante precisión a data a que pertenen. Ben, sobre os documentos non datados, que me vai dar, digamos, unha ponte para o pacto, os documentos non datados teñen problemas, claro. Entón, que días temos para a datación? Non sempre é posible datalos, mas podemos, digamos, tentar datalos de alguma maneira. En primeiro lugar, pola súa materialidade, non? Por exemplo, a letra, non? Como sabedes, ao longo da Idade Media, vai se sucedendo diferentes tipos de letra.
E ademais dentro de cada tipo de letra hai varias tipologías. En esencia, na Idade Media pasamos da letra que se denomina visigótica, a letra carolina, despois a letra gótica, non? E ademais va mudando, por exemplo, non é o mesmo a visigótica inicial que a visigótica final, que xa está claramente próxima da carolina. Tamén hai prácticas escriturais, por exemplo, como se o tipo de abreviaturas que se utilizan, ou como se, por exemplo, efectivamente as abreviaturas. Tamén como se elabora materialmente un texto, estes elementos van foron mudando co tempo. Entón, temos, digamos, unha serie de aspectos relacionados coa materialidade do texto. Por outro lado, temos, digamos, outros elementos para datar estes textos non datados, que, como vedes, no caso de Portugal, son un grupo bastante numeroso, pois temos aspectos do conteúdo que se poden situar historicamente. Por exemplo, as personaxes ou os feitos de que se fala, non? Por exemplo, nós sabemos, aí hai un texto que foi datado, aparece unha señora en un mosteiro, no mosteiro de Arouca, e aparece como freira, non? Entón, nós sabemos que ela estivo casada, ten unha determinada data, e que despois ela ingresa no mosteiro, e que pasado un tempo vai pasar a ser abadesa. Entón, como ela nese texto, que é un texto dunha transacción feita entre ela e o irmão e o mosteiro, isto que se chamaba Mor Martins, ela entra en a freira e é un período relativamente curto, pois ese texto sabemos que foi feito nese período, porque ela xa non está casada porque ela era o marido e ainda non era abadesa, non? Que temos ás veces digamos, alguns elementos do conteúdo que nos permiten situar con relativa precisión. Ben, no caso do tal pacto entre Gómez Páez e Ramiro Páez, pois, aquí, parou. Aquí, bueno, este texto, como curiosidade, puxen aquí, este texto eu localiceino, debeu ser neste día. Eu teño aquí, conservo a requisición de pedir unha fotocopia, pedir o texto, primero consultar, e despois pido unha fotocopia, e sei que no día seguinte pido unha fotografía. Mas neste día entón debino localizar. O día seguinte xa viñeron varias persoas, me visto, Ana María Martínez, a Susana Pedro e outras persoas, pero neste día entón eu debín revendo a documentación da Mitra de Braga este marzo primeiro, pois localizo este texto que me parece moi interesante e entón pido nese momento unha fotocopia. Seguro que pedí no momento porque había que deixar unha marca no texto e entón te lo que facer co documento diante. Entón, hoxe, pois, curiosamente, fala ben, os alumnos deste preguntando, por que se tardou tantos anos en identificar este documento? Pois, é a cosa un pouco difícil de explicar. Ben, sobre o documento, é moi curioso, e na capilla do documento, esta é a primeira vez que se publica esta imaxe, na capilla, de todos modos, eu xa indiquei, na capilla do documento está escrito con unha caneta, este é a capilla, sabedes o que é a capilla, non? Unha especie de onde vai o documento dentro, os documentos están, bueno, depende, está aquí metido e aquí unha capilla de papel, chamale capilla, así, esta palabra, se dice, castellana, non? Chamale capilla. Entón vai o documento, este é a capilla, unha capilla antiga, probablemente, como se ve pola letra do século XVIII, entón, alguén escreve isto dentro da capilla. Ten o documento 26 que no verso deste há outro documento sen data, mas do século 12-13, en portugués parecido coa noticia de Torto. Que non escreve unha persoa que algo sabe, porque ese parecido coa noticia de Torto é importantísimo, de feito, están relacionados con un documento e outro familiarmente. E que dice, eu non sei, porque eu pudo me pasar despercebido, porque como sabedes, este texto está escrito no verso de outro. Entón, eu pude, se non estivese esta indicación, agora, na verdade, non me lembro, eu pude abrir a capilla, ver que estaba en latín, fechar e pasar o documento seguinte. Non sei se isto da capilla foi un elemento determinante, mas é importante. Eu depois tentei ali de ver quen era esta persoa que tamén
deixou anotazón noutras capillas. A verdade é que non nos souberon, non nos souberon explicar. Probablemente tiña que ser algo da administración da Torre do Pombo, porque non creo que alguén que se atreva a escrever así. Ben, todo pode ser, mas é un pouco moi estranho. Bueno, de todas maneiras, é realmente moi curioso. Ben, en relación ao elemento fundamental para a datación para datar o pacto, pois, afortunadamente, temos un elemento fundamental. E é que, como sabedes, a datación deste texto faise pola relación que mantén co documento que está do outro lado. A ver, aquí, non sei como vai xa, xa pasa. Porque isto non está así. Do outro lado do pacto, o pacto está escrito así como vedes, do outro lado hai outro documento, ¿no?, que é esta compra-venda en Cabreiros. Cando vos saídes da autoestrada e ides na dirección de Braga, de Cabreiros. Ben, pois aí hai unha coma, en fin, unha herdade de Cabreiros foi comprada por uns, vendida por outros no ano, no día 4 de abril desculpen, no día 15 de abril do ano 1175. Este é o documento que está do outro lado. E iso é fundamental para datar o pacto, porque o pacto está escrito polo lado que era normalmente utilizado para reproducir o documento. Como sabedes, o pergamiño, no pergamiño non son pergamiño, ou podemos ser. O pergamiño é unha pele e ten dous lados. Ten o lado do pelo, que se chama este, pelo, e demais está para o exterior, e ten o lado da carne, que era o que ficaba para o interior. Normalmente, nunha percentaxe altísima, aquí está aquí a indicación, son un 3% dos que analizou este Antonio Joaquín Ribeiro Guerra, que foi un paleógrafo portugués que morreu en final do século pasado. Son 3%, non están escritos no lado que lle correspondía. Pero en todos hai unha explicación, non? Por que se escreve no lado da carne? Porque é unha zona moito máis porosa, porque non ten pelos. Porque se non vas escrevendo, para vai tal. Entón, normalmente, o que se utiliza por tanto é o lado da carne, e só ese lado, obviamente, non se escreven do outro lado. Es que se escreven, aparecen escritos dos dous lados, son os que se chaman opistógrafos. Bueno, pois este Antonio Ribeiro Guerra, eu descubrí isto un pouco despois, cando me prestaron a súa tese, que despois, moito despois xa foi publicada, ele xa, digamos, estableceu a prioridade do outro documento do pacto en relación a este de 1175. Bueno, de 15 de abril de 1975. Há outros, para explicar estes que foron escritos onde non lles correspondía, há outros que poden ser explicados como a única opción posible, unha vez que xa tiñan sido escritos na face oposta. Están incluídos neste grupo dos diplomas de San Salvador de Moreira e un diploma de Mitra de Braga, mazo número 26, que corresponde exactamente co pacto. Que dicir, xa tiña dito que realmente o outro, por tanto, era anterior. Esta prioridade, digamos, do pacto é confirmada por outros moitos elementos, non? Por exemplo, o pacto presenta un tipo de letra que se chama Carolina e a compra-venda xa erótica. Ou o tipo dos piques, os piques, que eran os onde se fixou un instrumento metálico para fixar o texto, para poder escrever, pertencen ao último documento que foi escrito, que é a compra-venda. Se vos metedes unha aguda, un papel, sabedes por o lado que se meteu. No caso do pacto, acontece isto. Ben, este efecto de que fose reaproveitado ese pergamino por outro lado, foi precisamente a causa de que este documento sobrevivese. O pacto é un acordo, como veremos, entre dous irmãos, inicialmente da familia do Silva, xa é un acordo, e establece que o pacto vai durar dous anos. Non sabemos se durou dous anos, ou se durou días ou meses, mas unha vez que o acordo acaba, o pacto xa non ten validade, e o documento podía ser reutilizado.
Entanto, normalmente, eu supoño que o que se facía, bueno, isto está demostrado, cando un destes documentos xa non tiña validade, o que se facía era raspar o documento, a escrita, e reutilizar. O que acontece é que o pergamino do pacto probablemente era dun animal non nato, como se di, e é moi fino, é dunha finura extrema, é como se fose unha folla. Entón, se se quixese realmente raspar, acabaría furando o pergamino. De feito, é posible que haxa unha marca de que iso se tentou. E entón foi reaproveitado, porque de todos modos non acontecía nada. O pacto xa estaba caduco, ou porque morrera un deles, calquer motivo. Entón, grazas a iso foi reutilizado, que asegurou a súa continuidade, porque do outro lado hai unha compra-venda que é importante para que a compra mantenga. Isto, normalmente, estes documentos, na Idade Media, como era unha época moi perturbada, eran depositados en arquivos eclesiásticos. E neste caso foi depositado no arquivo da Catedral de Braga, onde permaneceu até que pasou a Torre do Tour. Por tanto, de feito, además hai outro, tamén probablemente tamén se pensou cortar o pergamino, porque na parte de baixo, aquí que está como vai, na parte esta de baixo, aquí están marcadas as liñas, están marcadas con instrumento metálico, marcaron as liñas para poder escrever. Este defeito daba para outro documento, porque a veces hai documentos moi pequeninos. Entón, con este pergamino daba. Mas, afortunadamente, iso non acontece. Vai ser reutilizado aquí, por este outro lado, e vai chegar a nós dentro deste punto. Ben, aquí un pouco vemos que era o contido do pacto. O contido, en primeiro lugar, o pacto é realmente un documento totalmente excepcional. Porque non hai máis pactos entre particulares. Existe un pacto entre o rei de Galiza de León e o de Castela, pero pactos entre particulares non se conservan. É realmente, só por iso, realmente un documento excepcional. Pactos entre nobres particulares non se conserva. Entón, este Gómez Pais e Ramiro Pais, que en principio son dous irmãos pertencentes a liñaxe galega da Silva, que se instalan do outro lado do Río Miño, digo, esta liñaxe, estes señores son coñecidos como Gómez Pais da Silva e outro era que son con Ramiro Pais da Cunha, porque os da Cunha son a liñaxe secundaria dos da Silva, é dicir, que surxen tal. O seu solado originario está precisamente na Silva, na Torre da Silva, que aquí é un pouco complicado para mudar, que está en Valencia. Se vos ides pola estrada antiga, agora por Torre de San Xulián da Silva, está, entón, por tanto, aquí. E aí teríamos o solado originario. Despois, esta familia do Silva foi moi importante en Portugal, non tanto no século XIII, que sofre, digamos, unha especie de baixón, sino en períodos posteriores. Por tanto, este é Gómez Pais, que Ramiro Pais chegou a un acordo de non agresión, sobre todo patrimonial, de que Gómez Pais non entre na propriedade de Ramiro Pais, e ademais que se van defender contra outros individuos que se citan. A primeira parte é bastante clara, mas a segunda é moi confusa, porque falan de aspectos que nós non sabemos moi ben de que fala. Un aspecto importante, por exemplo, para identificarlo, foi que este Ramiro Pais da Cunha tiña unha honra e unha propiedade que ele tiña como dominio pleno, incluso xurídico. Esa propiedade que aparece aí descrita por os seus limites, de modo moi similar, aparece descrita nas inscripcións de Don Dinís. Entón sabemos que era de Ramiro Pais da Cunha. Antigamente, dicen as inscripcións, antigamente aquí había unha honra que era de Ramiro Pais da Cunha, é descrita. E hai varios elementos en que coinciden. Un dos límites que se chama pena longa, os mormoirais, é dicir que temos alguna certeza de que se trata deste señor. As forzas opositoras que aparecen aí, como veremos, son encabezadas por este Paio señor que se chama Paio Soares, pero probablemente era Paio Soares de Valadares.
E que acontece? Os de Valadares, que é unha familia que non ten moitas propiedades, pero que ocupaban cargos moi importantes na corte portuguesa, teñen tamén como a súa zona preferente esta. Entón van a entrar en conflito con os da Silva. Realmente, os da Silva van perder ese conflito, porque a propia esta torre vai pasar a maus dos Valadares. E despois, outro aspecto importante do conteúdo, non sei por que non persigo, non? É que mantén un relacionamento, como veremos, familiar coa Torre do Tombo, que dice que as personaxes que aparecen nunha e noutro pertencen á mesma familia, mas en xeracións diferentes, non? Aquí tedes o pacto. Eu marquei aquí as formas verbais, as que están en negrito son as formas verbais que unha por formazón totalmente romance, e as que están subliñadas, as que estarían en itálico, en latín, están subliñadas para, digamos, resolver o problema de se estaría en latín ou en romance. Poño como condición que teñen que ser formas romances non interpretables como latinas, porque claro, a Ana María Martins pretendía demostrar que Fegui pode ser interpretado como latín, bueno, eso para mí non vale. Entón, realmente, as formas romances casi chegan ao 70% do total face ás formas latinas. Despois, o documento, obviamente, non ten ningún tipo de sintaxe latina, non ten ningún tipo de marcación casual, salvo en algunhas formas abreviadas dos pronomes en que nós tamén o conservamos. De feito, estas formas están abreviadas, de tibio que aparece ti, ou bobis o que aparece vb, non? Entón, na verdade, o texto, a primeira parte ten un poquinho máis de elementos latinos, pero despois, xusto nesa parte que non entendemos, é plenamente romance. Ademais, é unha escrita, sí, que convive, digamos, elementos latinos, pero non hai misturas, hai poucas formas como híbridas, non? Por exemplo, tal vez este adiudeis, porque non é latín, tal. Ou aquí, por exemplo, este volueri, aquí está aquí volueri, mas comezou a escrever un que e apagou o que e continuou con volueri. Vedes, portanto, que aquí di que o pacto é tallado, bueno, esta forma verbal, as que poño en subliñado e en negrito, é porque pode ser unha cousa e outra, porque a forma é na Idade Media, as cantidades de Santa Maria están bastante, por exemplo, moi representada, ou na lírica tamén existía. Vedes que é tallado, dire, está establecido por 2 anos, non? O que non nos di é cando. Isto non vai ser curioso, porque di que comeza no mes de maio que ven, non? A compraventa en Cabreiros está feita en abril. Será que no momento xa non se chegou a implementar? Ben, o texto, ben, como vedes, ten mesmo formas infinitivos conxugados, e desde logo ten formas en que observamos a queda do el intervocálico con algún caso de algún artigo. Ben, aquí temos isto. En relación ao vínculo que mantén coa noticia de Torto, xa dixen o documento que tradicionalmente era considerado o primeiro documento en portugués, así que se localiza o testamento de Afonso II, a noticia de Torto relata as violencias que se cometen contra Lourenzo Suárez, Lourenzo Fernández, disculpen, por unha serie de señores que até este momento non se sabía moi ben quen eran, pero que realmente son os fillos de Ramiro Páez. Porque estes Gómez Páez e Ramiro Páez tiñan outro irmão, que era Fernando Páez, que no documento non aparece. No fondo, aquí o que hai problemas é sempre patrimonial. Nesta familia parece que non estaba moi ben definido que era de un ser e outro. Era o que acontecía. Non quixera partillas. Claro, as partillas estaban mal feitas, porque a primeira cosa que se di é que este Gómez Páez, o seu mordomo, non entre na vila de Ramiro Páez, sino nun territorio bastante grande que era outro, que non entre, que entra a vila de Villera e invadir, non? Probablemente porque consideraba que era súa, non? E, en cambio, bueno, os protagonistas do pacto son Gómez Páez e Ramiro Páez. E foi curioso porque, desde logo, era unha familia perturbada que se levaban
bastante mal, sobre todo como se evidencia en la noticia de Torto, donde hay incluso corazones, etcétera, etcétera, ¿no? Venga, en relación a Galiza, pues ya vimos que el primer texto era de 1931 y que a lo largo de la primera mitad del século comenzaron a aparecer bastantes textos, romances y sobre todo a partir de 1255 de manera con mucha frecuencia. De todos los modos, a esa utilización de romance es totalmente ajena a diocese en que estamos. A diocese compostelana mantense totalmente ajena a ese fenómeno, salvo en esta zona, digamos, nororiental. Aquí, hasta 1283 o más, no se utiliza para nada el romance. Los notarios de aquí de Santiago dominan plenamente el latín, por tanto, no tienen que utilizar el romance. Saben que hay textos nuevos, las partes, incluso las partes, digamos, variables, saben hacer plenamente el latín. Bueno, esto demuestra, claro, la presencia de una cultura eclesiástica muy importante. Mas é curioso porque, digamos, no que a progresión do romance a diocese de Compostela é máis parecida co resto de Portugal, salvo por estes documentos primeiros excepcionais en Portugal, é moito máis parecido co que acontece en Portugal. O que acontece no resto da Galiza está máis vinculado co que acontece, digamos, en Castela, é dicir, esa sistematización. De feito, o primeiro documento romance procede de Melón, procede do mosteiro de Melón. Podría parecer una cosa como anecdótica, mas resulta que o terceiro, también, de 1232, 33, un poquito, mas no sabemos por qué. Aquí también tenemos una compraventa, entonces vamos a un documento curioso. Este es el primer documento romance galego, en la de Galicia, está totalmente en romance, aquí no hay prácticamente ningún tipo de duda, ¿no? Es una compraventa entre o mosteiro de Melón e un particular, o particular vende o mosteiro de Melón, que na altura pertencía a diocese de Tui, porque a que arribadaria pertencía a diocese de Cristo, pode ser importante. Un particular que aparece aquí indicado, como se chama fulano, Pedro Salvadores, vende a abade de Melón, que se chama Don Gómez, una propiedad aquí en Pazos de Borbeiro. Y cale, es muy curioso porque cale a compensación que él va a recibir, que le van a dar que comer en el mosteiro. que le van a dar todos los días de comer. Como un bofrade, que le tienen que dar como un bofrade. Bueno, al final no se repartieron los textos. Este texto está. Entonces, desde luego, el texto parece curioso por esa característica, mas creo que no se puede asociar al fato de estar en romance. No, pareceme que no se puede, que no se puede asociar a eso. Entonces este regalo, digamos, el primero, aquí está transcrito el texto que tenéis ahí, di que vos debes a mí razón, enténdese que es razón de comida, claro. Razón no mosteiro, tal como un dos vos frades que hubiera en la casa. Cuidado, que no quiere que lleven como otro también, ¿no? Ben, en relación ás características gráficas deste período, pois xa vimos, por un lado, sobrevive ás veces o código latino en segmentos ou formas isoladas. Ben, nos estamos considerando únicamente, digamos, estes documentos que temos por romances. E despois hai unha serie de prácticas gráficas arcanizantes que tamén podemos denominar latinizantes, variables. Sobre todo naqueles aspectos en que non había, digamos, continuidade entre latín e romano. Por exemplo, vogais nasais. Nesta época non se utiliza o til. O til vai aparecer moito despois. Vamos pensar que, como generalizarse,
a partir da década de 60, en que hai un exemplo anterior. Outro aspecto que, en que tamén demostra moitas dúbidas é a transcripción dos ditongos, porque en latín, por exemplo, ditongo ou non existía, ou ele, e entón hai dúbidas como transcrever iso, a veces mesmo utilizando formas aparentemente monotongadas, ou a tema das consonantes palatais, que tampouco existían en latín. ¿No? Pero é curioso, comentaba antes por Eduardo, das vogais nasais, que neste momento non se representan con til, e van se comenzar a representar con til na Galicia e en Portugal nunha época moi posterior, e cando xa hai independencia política. ¿No? Ben, outro aspecto, finalmente, que poño aquí, e que deste documento non falei, na verdade, o documento este que falei de 1231, non é o primeiro documento romance galego. Na verdade, romance galego desde a Galiza. Temos un ano 22. O que acontece é que é un documento que mostra unha mistura de prácticas castellanas e romance e galegas. Como se explica este documento? Este documento foi escrito por unha persoa que aprendeu a escrever en romance castellano e fai na Galiza un documento. Entón, nese documento utiliza as prácticas, digamos, mistura as súas prácticas coa súa oralidade e surxe este documento. O documento non o conservamos no seu original, porque estaba no arquivo do mosteiro da Orden de Alcántara, en Valencia de Alcántara, en Extremadura, e o documento foi queimado cando foi invadido polos franceses. Pero, felizmente, que había dúas obras do século XVIII, bastante, unha delas moi fiable, polo que vemos da súa relación con outras copias, outros originais e copias. E o documento é un documento que mostra, por tanto, esta transición, digamos, lingüística, pero na escrita. De todos modos, é un documento bastante interesante. Tamén en Portugal hai documentos que demostran a presenza deste código de escrita castellano ou leonés, por exemplo, na zona de Mogadouro. Nesa zona hai un conxunto de documentos importantes que non os tiven en conta aquí e que están escritos nunha modalidade lingüística tamén híbrida. Aí non se escribía romance e cando se escreve vai se escrever seguindo pautas do outro lado da fronteira. E por que? Porque son documentos asociados á Orden do Templo, que como sabedes é unha orden supranacional. ¿No? Ben, no, aquí non está, neste no, PowerPoint non está, pero acaba aquí, mas no texto sí, nos textos que tedes, o último texto de todos é un texto moi interesante, é un texto galego. Está aquí, non? Na contenda patrimonial. Onde está? Aquí. Ese non está aquí. Este é un texto tamén, é un texto galego, datado por conxectura, sobre todo pola presencia dun tenente. É un texto que pertence ao mosteiro de Ferreira de Pallach, por tanto, aquí das terras do José Luis. E un texto interesantísimo porque é o relato dunha contenda patrimonial. Hai un problema de patrimonio e aí hai dúas partes que se ponen que os juízes non van dialogar porque para que cada un diga que son os seus argumentos. Entón, temos aquí unha especie de texto casi dramático, non? E eu escollín esa parte. Onde dixo parte de Don Pol. Por un lado temos Don Pol, digamos, creo que é o xuiz. E a contenda está entre Pedro Fermoso e o Raca de Mundo. Onde dixo parte de Don Pol. Queríamos saber por que nos insitiales, insitiar era molestar, non? Non ser dado. Dixo parte de Pedro Fermoso. Cabemos verbo, que demos un documento, non temos un documento, verbo de este dado. Dixo Don Pol, que verbo que mostra o documento? Bueno, o que se contén nese verbo? Dixo Don Pedro Fermoso que había a vender e a arrendar, aquí día
como o que aparecía nese documento. E supiñorá a nós. Diso o Iudes a parte de Don Polo. Que dicedes contra aquilo? Se há, vou explicar, se há vos con aquele verbo ou se non, vedes aquí o toc para representar o ditón. E Don Polo, dicimos que non, que non. Diso o Iudes contra Don Pedro Fermoso. Que podedes ir facer, que vos dicen que esta parte, que non. Pedro Fermoso dixo que quería ir a probar o que podes, dádenos día, dádenos un día que probaremos. É un texto realmente sorprendente, interesantísimo, que eu dateno con base nun dos personaxes que aparece, e desde logo tamén estaría dentro dese primeiro grupo, ¿no? dos galegos. Hai que dicir que na Galiza non hai unha preferencia por un tipo diplomático concreto, pero nas primeiras fases sí que hai moitos textos deste tipo de procesual, porque son textos para os cais tampouco había un modelo moi claro, ¿no? Pero aquí é sorprendente como falan e recurren as falas, ¿no? Daquel modo, que ele entende en 1943. E aquí acabamos.